Na actualidade, o Club Natación Boiro conta con 65 licenzas federativas en diferentes categorías. Na de promesas pode presumir do título de subcampións galegos, noveno posto autonómico en Benxamíns e un campeón galego en Alevíns. Bos resultados, o ano pasado, por exemplo, tuvemos un campeón galego, tanto no 100 braza que sacou a medalla de bronce e subcampeón con medalla de prata no 200 braza, que se chama Manu Pérez, vale? Os anos anteriores tamén tivemos representación en algún campeonato de España, Alevín, como por exemplo con Hugo Herbón, que foi campeón galego en dúas probas, dous estilos e 100 a espalda. Comentar eso, que temos representación en varias competicións, tanto a nivel autonómico como a nivel estatal. A actual tempada pinta igual de optimista que atado agora, posto que na primeira xornada da Liga de Alevíns disputada a pasada fin de semana, varios nadadores acadaron marcas mínimas para acceder ao campeonato galego. Entre os principais retos de futuro do club destaca a creación dunha sección de triatlón na que xa están a traballar. O alcalde quixo agradecer a implicación do club e, sobre todo, dos deportistas e das súas familias que contribúen aos éxitos deportivos de Boiro. Xoan Xosé Díaz anunciou ademais as actuacións que se van a cometer na piscina municipal, na que non se puido obrar en 10 anos polo conflito xudicial coa construtora. Obligalos a cumplir a garantía decenal por os seus desperfectos, polo cual conseguimos 100.000 euros para reparar todas as instalacións, houve que arreglar o pasillo de arriba, houve que arreglar o pasillo dos vestuarios tamén, houve que arreglar vestuarios, incluso fixemos un vestuario accesible a maiores, e bueno, seguimos, este tellado que é andaluz, pois sigue nos dando problemas, entón vamos a reformar agora tamén o que é o tellado porque hai encima do vaso, porque claro, os lucernarios son moi bonitos, pero facer lucernarios e que non metan agua parece ser que neste país non sabe facer nadie. Entón vamos a cambiar eses lucernarios agora que pasaron eses 10 anos e o vamos a reformar. Vamos a reformar tamén o tellado do alero. Esta actuación suporá un investimento de 130.000 euros.